Ola, moi boas, nenos e nenas, chicos e chicas do Raquel Camacho. Xa sei o que me ides dicir. Vaya tostón estar na casa todo o día. Pero temos que pasar por isto todo o mundo. Entre todos sairemos disto. Estamos collendo paciencia, creatividade para non aburrirnos e o máis importante, estamos medrando como mestres, tanto nós como a vós. Por que? Porque tedes que fomentar un positivismo moi grande na vosa casa. E sobre todo os que tedes irmanciños máis pequenos. De acordo? Outra cousa moi importante é que tedes que ir apuntando todo o que imos facer cando volvamos á vida diaria, á normalidade. E, xa para rematar, eu sei que tanto a profe Maite como a min, como todos os mestres do cole, vanvos dicir que tedes un amigo que non vos vai deixar estar sós. E iso chámase a música. Así que, con ánimo e con forza, porque desto podemos sair Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara con